Ola, que tal? Boa tarde a todas e a todos, benvidos, como sempre, que tal o levades? Espero que ben. Eu estou encantadísima, como sempre, estarei aquí unha tarde noite máis convosco e espero que vos tamén esteades ben e que desfrutedes deste pedaciño que imos estar aquí neste espazo. Hoxe quero vos falar para comezar das partes do corpo, vale? Porque é verdade que creo que é un campo léxico que é fundamental dentro do vocabulario que empregamos habitualmente e ata de agora aínda non o vimos. Entón, se vos fixades na primeira páxina do material que tedes na Aula Galicia Aberta para descargar da lección de hoxe, vedes que tedes aquí toda esta, a información con esta rapaza que está aí en movimento ensinándonos o seu corpo. Fixadevos que tedes ben especificadiñas cada unha das partes, as máis importantes, as que ides necesitar de maneira habitual no voso vocabulario. Vale, se hai algunha que creades que non está referenciada na imaxe e aínda así tede a curiosidade de saber como se di en galego, por suposto, preguntádeme no chat. Sempre, vale? Calquera dúbida que teñades, vos preguntádeme. Só vos quero facer fincapé nunha cuestión. Fixádevos en que os dedos e as dedas dos pés teñen nomes diferentes, vale? Os das mans son dedos en masculino e cando falamos dos puntos de apoio na parte dianteira do pé, falamos das dedas. Vale, entón, simplemente quería comentarvos esta curiosidade para que teñades aí presente, e de todos os xeitos fixadevos en todo o vocabulario que vedes por aí. Hai algún que xa vos vai soar porque é coincidente coa lingua que falades habitualmente, pero haberá outras que seguramente teñen algunha pequena diferenza. Entón, quedavos aí todo o vocabulario, botadelle unha olladiña. Eu recomendovos sempre que descarguedes o material e que o gardedes, se queredes tamén imprimídeo, para telo á man. E sempre que poidades, ideo incluindo no voso vocabulario habitual, vale? Entón, para seguir traballando nesta cuestión, vou ensinar agora algúns adxetivos que nos van axudar tamén na descrición das persoas. Entón, imos diferenciar entre trazos físicos e trazos psíquicos. Vale, entón, por unha parte temos elementos que se contrapoñen: alto baixo, pequeno grande, rubio moreno, guapo feo, ollos claros, ollos escuros, etc. E na columna da dereita tedes paciente impaciente, bo malo, graciosa antipático, organizada desorganizada, etc. Entón, eu deixo-vos aquí abaixo, por outra banda, un exemplo de como se utilizarían estes adxetivos. Entón, eu deixo-vos aí o exemplo de María. María é baixa, pequena, ten ollos claros. Ademais, ten o pelo longo e bastante forte. Paréceme moi graciosa, xenerosa e ás veces preguiceira. Entón, o meu reto para agora é que me digades cal é a parte do corpo na que sempre vos fixades e utilizade, por favor, o vocabulario que tedes na primeira páxina dos apuntamentos da lección de hoxe e tamén que me digades algún trazo físico e psíquico que credes que vos caracteriza. Vale, entón, por exemplo, cal é facedeme unha pequena descripción vosa tamén, se o preferides, vale? O conto é que me contedes algo no que utilicede o vocabulario e, se queredes, que vos describades a vos mesmas. Se non, describide a algunha persoa que estea próxima a vos e que sexa moi especial para vos. Vale? E deixadesmo no chat e despois eu vou lendo esas descripcións para ver que utilizades todo correctamente. Unha cousiña, por suposto, volvede cara atrás, recordade todos os contidos que xa estivemos vendo nas clases pasadas para empregar correctamente tamén os tempos verbais, por exemplo.
vale? E o verbo ter xa o vimos algún tempo verbal do verbo ser, do verbo ter, do verbo parecer, así que non deberíades ter dificultades para facelo. Se de todos os xeitos vos equivocades, non pasa nada, eu despois, cando lea os vosos textos, corríxovos para que saibades como se escribe correctamente, vale? Entón, estou pendente, vale? Leovos a continuación. Moi ben, por unha parte, ademais, se vos queredes ensinarlle estas partes do corpo á xente máis pequena da casa, en galego temos unha chea de cancións, de recitados, que nos axudan a facer iso. Hai uns días, algunhas de vos fostes deixando algunhas cantigas que coñecedes que vos contaron as vosas nais, os vosos pais, a vos tamén, e eu vou vos deixar aquí algunhas que remiten ás partes do corpo. A ver se vos soa algunha. A primeira da que vos quero falar é a que axuda a falar das partes básicas da cara. E, habitualmente, faise cun certo soniquete e, ademais, faise sinalando cada unha das partes da cara. Por exemplo, estolliño pimpilín, estolliño pimpilán, este nariz narizán, esta boca pide pan, este queixo non llo dá, arríncate cabalán. Este é un dos recitados que temos para as partes da cara. Igual vos soa. Outro recitado para os dedos. Este dedo é o maimiño. Este é o seu sobriño. Este é o pai de todos. Este é o furabolos. E este, o matapiollos. Como vedes, temos unha variedade así moi simpática para aprenderlle as partes do corpo á xente máis pequena da casa. E incluso temos algúns para naqueles casos nos que quizáis hai algunha parte do corpo que se che queda dormida. Neste caso, para o pé. Esperta, pé, que ven Santomé nun carro de toxos queimar este pé. Vedes, así con ritmo. Entón, mentres, pois vas movéndolle o pé ao neno ou á nena que se lle quedou dormido para que non o vexa como nada terrible nin traumático. E aínda temos algúns máis. Eu vou vos deixar o último, vale? O último sería para animalos a comer, vale? Entón, neste caso é para, ademais, facer ruído coa man ou co cuberto no prato. É tan tarantán, tan tarantiña, o que non come non ten barriguiña, tan tarantán, tan tarantola, o que non come non ten barrigola. Vedes que todo ten un certo ritmo. De todos os xeitos, como supoño que isto vos esperta certa curiosidade, vou vos deixar tedelo tamén nas ligazóns de interese na lección. Vou vos deixar unha páxina web na que podedes atopar máis recitados, máis cantigas, que quizáis algúns deles vos soan de cando erades pequenos, pequenas, e igual tamén vos apetece recordar algúns outros para cantarlles aos vosos fillos, sobriños, amigas, primos, o que sexa. Entón, chámase orellapendella.gal. Entón, por aquí te de la descripción, o inicio, falabos das fontes, agradecementos, ligazóns, etc. E a parte que creo que vos vai resultar máis interesante é esta, a dos ditos. Entón, aquí, na parte dereita da pantalla, tedes vídeos que podedes botarlle unha ollada na que vos conta cantigas relacionadas, todas tradicionais, relacionadas cos ditos que estamos reproducindo. Tamén tedes unha chea deles por aquí abaixo, Tamén tedes audios, vale? Entón, se premedes, se lle dades a ver máis, podedes entrar en cada un deles. Ademais, mirade, aquí pon ademais o nome da persoa que onde o recolleu, porque se queredes podedes participar, podedes mandarlles, mirade, aquí en envío teu dito, podedes cubrilo o formulario e podedes poñelo nome, pseudónimo, o correo electrónico que non vai ser publicado, pero que lles vai servir, para poñerse en contacto con vos no caso de que lles falte algún dato, o lugar, a zona onde recollichelo dito, como é, e tamén se queres algún comentario sobre como se debe desenvolver, vale? Como vos dicía antes, por exemplo, se vos fixades, este da Xoaniña,
pois dixo a niña boa vai buscar os teus filliños ao monte de Vilaboa. Entón, aquí danos información. Cando xa topan a súa niña e se collen a man, díselle este dito ata que comece a voar. Vale? Entón, tedes estas opcións aquí con audios que, como vos digo, podedes entrar aquí en máis. Entón xa vedes aquí que está o audio para que lle deades ao play e o escoitedes, e despois tedes aquí divididos os recitados por temáticas, pois se falan de animais, se falan de tempo cronolóxico, de tempo meteorolóxico, acumulativos, trabalinguas, vale, que é un tipo específico para ver que capacidade temos de pronunciar algo sen equivocarnos. Tamén temos recitados diversos, cancións diversas, coprolalias e tamén para comezar e para rematar historias. Se de todos os xeitos tedes calquera dúbida, pois queredes buscar algo específico, podedes sempre volver á páxina orixinal e quite de los máis recentes que se recolleron, algúns ao show que se van recompilando e deixando de maneira periódica na páxina principal, e ademais podedes ir á páxina superior e buscar. Entón, por exemplo, se queredes buscar algo para dormir, imaginade, pois metedes aí a palabra dormir, entón aquí vaivos deixando algúns recitados os máis habituais para relacionado con esta temática. Vale? Ademais, se ides ata... fixadevos aquí que tedes ademais este apartado de caricias no colo, pois que falan de aloumiñar, a cara, a cabeza, as orellas, a man. Vedes que hai algúns apartados que están moi desenvolvidos. Para dar palmas, a ver o que traen dar palmas. Toca palmiñas, que ven o papá, toca palmiñas, que logo virá. Como vedes, todas teñen un soniquete, esta ademais ten o audio, así que podedes darlle o play aí para que vexades como soa. Entón, hai de todos os tipos para xogar, para xogar coas mans, para dar golpiños na cabeza, na cara, no cu, para cabalgar na perna. Seguro que isto vos soa de cando erades pequenos e vos colgaban da perna, entón vos abaneaban. Tamén hai cantigas e recitados para ese momento. Para andar, para vestirse, se queredes animar os máis pequenos, as máis pequenas da casa, a que se vistan e que fagan encantadas da vida, pois aquí tamén tedes algunha idea. Para dormir, arrolos, por exemplo, nanas de amantes, a ver que traen os arrolos. Vede, mira, a ronrón, cacharrón, a mamá, na vendima, o papá, no carbón. Bueno, pois así. Así eran algúns, pero mirade, aquí, por exemplo, falamos de Pedro Chosco, que despois volveremos sobre este personaxe, e tedes tamén unha chea de opcións por aquí para que aprendades delas, para que as recordedes, que igual algunhas xa sabedes, xa vos soan, quizáis vos espertan algúns recordos que estaban dormidos por aí no fondo. Espero que vos guste, vale? Se coñecedes algunha e ma queredes deixar no chat, xa sabedes, como sempre, leo vos despois. E como vos dicía, unha das cousiñas que aparecen nesta páxina na orilla pendella son ideas para empezar e para rematar historias. Como empezar e como rematar unha historia. E relacionado con isto, eu quería vos falar hoxe dos contos e da narrativa galega de tradición oral, que ten que ver con todo ese saber popular que se recolle ao longo, que se foi recollendo ao longo da historia e que pervive hoxe en día grazas ao boca a orella. Non únicamente a través diso, senón que tamén, nalgúns casos, tivemos a sorte de que houbo persoas que, chegado un momento, empezaron a recoller todas estas composicións por escrito para que non fosen desaparecendo. Porque é verdade que houbo un momento da historia que deixaron de recitarse esta literatura popular e deixouse un pouco no esquecemento. E é verdade que foi moi importante durante moito tempo porque serviu para establecer lazos, para ensinar, para divertir e, sobre todo, tamén para pasar o tempo nas longas noites do inverno, onde a lareira e tamén nos días de chuvia, que no ámbito rural, cando nos días de chuvia non se podían facer cousas fora da casa porque había
había moi mal tempo, pois había moito tempo libre e non sempre había posibilidade de escoller a que te querías dedicar. Entón, ao redor do lume, ali ao quentiño, compartindo tempo coa xente da veciñanza, tamén coa xente da familia, pois podías facer pasalo o tempo polos contos, polos recitados, por esta literatura de tradición popular que ia pasando dunhas xeracións a outras. Como chegaron ata nós? Pois como vos digo, chegaron ata nós a través do boca a orella, porque é verdade que de xeración en xeración estas historias foronse trasladando. Tamén é verdade que de xeración en xeración foronselles introducindo modificacións, vale? Todas estas cantigas, todos estes recitados que vos contei antes, quizáis onde vos sodes, de onde é a vosa familia, hai pequenas variacións. Por exemplo, o nome dos dedos non é exactamente igual en todos os sitios, aínda que a cantiga é moi similar, pero é verdade que o non estar recollida en ningún lugar por escrito, pois había había máis modificacións, eran máis fáciles de modificar, de variar. Desta maneira, a través do boca a orella chegaron a nós e, como vos comentaba antes, tamén a través de textos escritos que xa se foron recollendo nunha etapa posterior. É verdade que xa vos falei disto tamén, que nos séculos XVII e XVIII, nos séculos escuros, a literatura popular en Galicia tivo un pequeno rexurdir e volveuse volveuse incorporar no día a día das persoas. Consérvanse sobre todo cantigas e consérvanse tamén relatos curtos. Das cantigas xa vos falei no seu momento cando fixemos esa sesión sobre música, e segundo a situación distínguense entre desafíos, regueifas, cantigas de pandeiro, cantares de reis, os maios e outros espectáculos escénicos. Tamén podemos distinguir outro tipo de cantigas segundo a súa forma. Entón, segundo cantos versos teñan, a rima que teñan, etc. Así distinguimos coplas, muiñeiras, panxoliñas, romances, etc. Tamén, ademais destas cantigas que están máis pensadas para cantalas, para ter unha melodía, tamén tiñamos os contos. Tiñamos e temos os contos. Son relatos en prosa, breves, e habitualmente acostuman a ser ficticios. É verdade que non son moi concretos, non se dan datos con moita concreción no que ten que ver coa caracterización dos personaxes, do espazo e do tempo. É verdade que se distinguen entre encantamentos, de animais e de costumes. E dentro dos de costumes hai unha gran variabilidade, porque hai algúns que teñen que ver cos traballos, outros que teñen que ver con hábitos que había en determinados contextos, etc. Por outra parte, outro tipo que temos son as lendas. No caso das lendas tamén son relatos breves, pero neste caso hai unha intervención sempre por parte de personaxes que teñen forzas sobrenaturais ou que teñen unha forma que non se corresponde habitualmente co que nos coñecemos, coa realidade, pero a súa vez intenta dárselles verosimilitude a estes seres máxicos ou a estas acontecementos que son irreais, intenta dárselles verosimilitude intentando dar datos moi específicos no que ten que ver co tempo, co espazo e incluso tamén na descripción dos personaxes que sí que teñen unha presenza física máis habitual. Entón, no que ten que ver coas lendas, podemos destacar unha chea de personaxes diferentes. Por unha parte, eu vos falar de 2 ou 3 que seguramente xa coñecedes. Destaca en Galicia a figura das meigas, que son mulleres que teñen poderes sobrenaturais, que habitualmente están relacionadas coa saúde, con curar. Entón, sempre saben recitados, sempre saben remedios que axudan a que a xente se poña mellor. Outro personaxe que tamén era moi coñecido era o lobisome, que é un
un home que se transformaba en lobo por causa dunha maldición. Podía ser que alguén o maldixese de alguna maneira, ou tamén se era o sétimo fillo. Ser o sétimo fillo, di a lenda, que este sétimo fillo tiña que ser apadriñado polo primoxénito para librarse de converterse en lobisome. Tamén podías converterte en lobisome se nacías un día determinado do ano. Un deles creo que era o Venres Santo. En Galicia hai unha figura, que un personaxe histórico que existiu, que é Roma Santa, que é un home que tiña un trastorno, que vivía na zona de Ourense e que matou a varias persoas porque pensaba que estaba que o maldixera a súa sogra, vale? Entón, de Roma Santa podedes buscar máis información por aí, xa vedes que tiña un aspecto bastante tétrico. E ademais, tamén existe unha película que se chama así, Roma Santa, vale, podedela buscar, igual a atopades disponible. Eu, a verdade, non vos deixei o enlace porque non atopei, pero igual vos tedes máis pericia ca min para dar con ela. Por outro lado, outros personaxes que tamén eran moi coñecidos eran os mouros, que habitualmente se dicía que vivían no subsolo e que gardaban tesouros. Normalmente estes tesouros estaban sempre relacionados co ouro, vale, vivían en lugares altos e moitas veces cando se atopaban con persoas, pois ofrecíanlles algún premio, unha parte do seu tesouro para que non lle contasen a ninguén onde vivían. Vale, outra proposta, outro personaxe, neste caso, outros personaxes, é a figura da Santa Compaña. A Santa Compaña, que está moi ben representada neste mural que vos deixo na imaxe, era unha procesión de mortos e de ánimas que se aparecía polas noites. Falábase dela cando ías por un camiño moi escuro e dicíase que ían unha restra de ánimas, de mortos, que levaban fachos de luz e que levaban diante unha persoa viva que levaba unha cruz e que os ia guiando. Habitualmente a Santa Compaña relaciónase co agoiro da morte, vale? É como que se ve a Santa Compaña ou vas morrer ti ou alguén moi próximo a ti. Tamén hai persoas, datos, despois contareivos un pouco máis disto, que di que se che pode aparecer que hai persoas as que se lle apareceu a Santa Compaña e que desa maneira libraron de caer por un precipicio. Entón, alrededor da Santa Compaña hai moitísima literatura escrita, despois deixareivos algunha referencia, como vos dicía. Outra proposta que tamén da que se acostuma a falar, de Pedro Chosco, que xa vos contei antes que ten algún recitado. Pedro Chosco é un home maior, de barba branca, de aparencia apacible, moi afable, que acostuma a aparecer, é un ser mítico que se chama sempre para dormir os nenos, as nenas con aloumiños. Entón hai unha che de recitados porque parece ser que cando te estás quedando dormida, cando estás aí no momento de case quedarte dormido, apareceche Pedro Chosco para chamarte con máis forza ao sono. E ademais de personaxes que teñen unha apariencia pois máis ou menos humana, tamén hai animais que son máxicos. O primeiro do que vos quería falar é da abelaíña, que é unha bolboreta nocturna que anuncia boas ou malas noticias. Se é branca, anuncia boas noticias. Se é negra, anuncia malas noticias. E aínda hai máis animais máxicos. Outro deles é o corvo. O corvo en Galicia está asociado ao mal agoiro e habitualmente dise que avisa de morte. De feito, incluso hai relatos nos que se especifica moito máis e se di que se te rodean ou se voan enriba de ti durante un certo tempo, avisan de que ti és a persoa que vas morrer.
Como seguro que tedes moita curiosidade por coñecer máis seres míticos, máis lendas, vos levar a unha páxina que estou segura de que vos vai encantar. E é a páxina Galicia Encantada. Esta proposta que leva en activo desde o ano 2005 que vedes aquí que ten unha apariencia xa así moi de mito, de lenda. Está coordinada por Antonio Reigosa, aínda que se entrades aquí neste menú, vedes que hai unha chea máis de colaboradores e ten moitísima información para que leades unha chea de lendas, de historias relacionadas con seres míticos, non só con seres con apariencia máis ou menos humana, senón con outros personaxes, tamén con animais, con moitos máis animais que son máxicos, con lugares que tamén son fantásticos, etc. Entón, contovos un pouco como está estruturada. Se ides a sección categorías, ides a topar aquí o grosso do tema da estrutura da páxina web. Entón, aquí podedes ver, por exemplo, que podedes ver contos, historias do alén, do máis alá, sobre o calendario, sobre monstros, pero igual quizáis unha das cousas que vos pode chamar máis a atención son os edificios encantados. E aquí igual podedes atopar edificios que estean no lugar de onde procede a vosa familia. Por exemplo, un lugar que é facilmente identificable é o da Lagoa de Antela, que vos falei dela hai unhas semanas, recordades? E tamén o Castelo de Santo Antón, que está na Coruña, que tamén vos falei deles hai algún tempo. Entón, como vos digo, por aquí podedes atopar algunhas propostas interesantes relacionadas con lugares. Pero se quizáis o que vos chama máis a atención son os heróes e as heroínas, aquí tamén tedes unha chea de lendas, de historias, de contos relacionadas con iso. Por exemplo, a casa da raíña Dona Urraca, que tamén falamos dela cando nos veu visitar Borja, e vos falou dese enfrontamento entre Urraca e creo que non vos falou, non nos falou de Urraca, creo, non sei, creo que agora que me estou confundindo. Non vou seguir porque igual vos digo algo que non é verdade. Máis xente coñecida, pois Brancaflor, a filla do Demo, a bruxa de Pías, etc. Pero, ollo, que hai aínda moitísima máis información aquí. Por exemplo, se o que vos apaixoa é todo o que ten que ver coa morte, que é verdade que a morte é un tema que en Galicia dá para moito. Se nos queda algo de tempo algún día, falamos un pouco máis polo miúdo. Se non, tamén deixádeme vos no chat se tedes algunha curiosidade no que ten que ver co tratamento da morte en Galicia, vale? Ou se tedes algunha anécdota relacionado con iso, porque é verdade que a xente que temos, os galegos, as galegas que vivimos en Galicia, tamén na diáspora, temos bastante asentada esta relación coa morte moi apegada á vida, non? Temos moi asentada ese momento de transición, ese lugar de comunión, de contacto entre a vida e a morte. Entón, se queredes coñecer historias ou se queredes contarnos algunha historia diso, pois deixadesmo no chat. E aquí, por exemplo, tedes historias da morte, a Casa do Medio, de Lariño, ou acompañan a Cruz de Pedra, ou a Cruz de Canoura, é dicir, tedes un montón de historias por aquí abaixo, como vedes. Ademais, unha parte moi positiva desta páxina web de Galicia Encantada é que, como vai recibindo de maneira continuada lendas, contos, vainos incorporando, entón sempre hai información nova para irse poñendo ao día. Máis categorías que tedes por aquí que creo que tamén vos poden interesar, pois a toponimia. Eu faleivos da parte máis real da toponimia, do que está documentado, e aquí podedes atopar información sobre a toponimia,
que está baseada en lendas. Por exemplo, a defensa de Lugo contra Almanzor ou a Fonte Santa na Fonsagrada, que había alguén que por aquí que da Fonsagrada. Ou, por exemplo, a orixe, do nome de Fonfría. E ximos un pouco máis para baixo, pois tedes a historia de San Xulián da Tor, ou a Pena Ferrada, ou a Serpe do Casal, Alegrín, vale? Hai unha chea de historias, dunha chea de topónimos, se seguides por aquí abaixo, fixádevos, que tedes aquí, bueno, mirade, por exemplo, o topónimo de Becerreá, o topónimo Doncos, ou a orixe do topónimo de Combarro. Hai unha chea de información aquí que seguro que vos vai resultar interesante, pero ademais, outra proposta que creo que tamén vos pode gustar moito é que a partir desta páxina podedes ir a outras páxinas web que teñen información sobre lendas, historias, contos, etc. Por exemplo, o Arquivo Portugués de Lendas, o Arquivo da Sección de Literatura Oral da AELGA, a Asociación Cultural e Pedagóxica Ponte nas Ondas, que tamén vos deixei a ligazón no material para que lle botedes unha ollada, porque é verdade que fan un traballo moi interesante. Se entramos na súa páxina web, que vedes que está aquí, pois vedes que se presentou diante da UNESCO a candidatura de Ponte nas Ondas, que une o patrimonio oral galego e o portugués. Xa o vedes aquí na parte superior, tedes aquí tamén unha chea de proxectos nos que traballan, xornadas multimedia, certames de recolla, encontros de xogos tradicionais, mostras de oralidade, teñen unha chea de traballo feito porque levan bastantes anos xa desenvolvendo e investigando no patrimonio oral. Así que recoméndovos moito que lle botedes unha ollada. Se volvemos á páxina de Galicia Encantada, aínda podedes ver por aquí algúns casos de centros educativos galegos que traballaron moito no ámbito da literatura de tradición oral. Entón, tedes aquí recollido o seu traballo para as persoas que traballades con nenos, con nenas, que lles estades dando clase de galego, quizáis aquí atopades algún traballo que vos parece interesante para reproducir vos no voso contexto. E se necesitades ideas para traballar coa xente máis pequena da casa, aquí seguro que tamén podedes atopar propostas interesantes. A maiores diso, tamén atopades unha revista. A revista, a ver se nos entra, a revista que edita Galicia Encantada, que, mirade, trata, por exemplo, 2005, pois tedes Anabel, os Brindos, ou os Carboeira, unha dinastía de canteiros de Román, en Vilalba, o Santuario de San Matías, o Veral, Lugo. Vale, entón podedes atopar aquí unha chea de material que, ademais, entrades nel e fixádevos. Bueno, en algúns casos hai algo en formato descargable, neste caso non hai nada, pero vamos, que tedes aquí, toda a información relacionada con este número. Vale, entón, botadelle unha ollada que eu creo que tamén, atacando chega, tedes aquí, mirade, desde o ano 2005 ata o ano 2021, que se fala do Santuario Mariano do municipio de Sabiñao en Lugo. E este, por exemplo, sí que vedes aí que está en formato descargable. Así que tedes algunha proposta a maiores para botarlle unha ollada. A maiores disto tedes máis seccións, a aula do imaginario, historias con historia, rutas encantadas. Se estades por Galicia ou se vides por Galicia en algún momento, pois aquí tedes algunha ruta interesante, algún roteiro interesante que creo que tamén vos pode interesar. Vale? Tedes por aquí propostas ben chulas. Se o que queredes é ver ordenado alfabéticamente cales son os seres dos que se fala nesta páxina web, ides directamente ao dicionario. Entón, se entrades no dicionario, tedes aquí ordenados todos os personaxes que aparecen nesta páxina
por orde alfabética. Entón, pois, por exemplo, Castromaior, entón entrades aquí, entón contase a historia. Xa vedes, ademais, que en algúns casos as historias son moi longas, pero noutros moitos casos son 4 ou 5 liñas, ben escritas, ben recollidiño todo, para falarvos da historia, pero, vamos, que quizáis, se despois queredes entrar en máis detalle, bueno, pois podedes investigar fora desta liña. Vale? Creo que vai vos dar para moito, a que sí? Eu creo que vos vai gustar. Tedes por aquí máis propostas, pois para traballar a didáctica da fantasía, pois proxectos de mitos e lendas de Galicia, para facer cuestionarios, que fixo literatura galega de tradición oral, características, xéneros e suxestións para recompilala e arquivala, é dicir, que vos pode dar para 4 ou 5 tardes, bueno, creo que algunhas tardes máis divertidas, coñecendo un pouco máis da mitoloxía galega, da historia de tradición oral galega, e quizás recolledes e recuperades tamén algunhas historias que están por aí, pero que non sabíades nin que tiñades arquivadas. Entón, espero que isto vos parece interesante, porque vou vos deixar tamén unha proposta, neste caso en formato vídeo, que son esta páxina de YouTube, esta canle de YouTube, que se chama Lendas Vivas, de Xavier Jácome, e que ten aquí, vedes que hai, este foi un programa que se fixo para televisión, para V Televisión, un programa sobre lendas galegas. Entón, tedes aquí, tedes unha chea de lendas para botarlles un ollo, aparte tampouco son moi longas, duran uns 25 minutos, pois están en aberto, disponibles, e creo que tamén pode ser unha actividade de lecer ben interesante agora que para moitos de vós comeza o outono. Que vos parece todo isto que vos conto? Despois deixádeme por aquí se hai algunha lenda da que oístes falar, da que non tedes moitos datos, pero da que vos gustaría saber máis. Algún ser mítico do que oístes falar a alguén da vosa familia. Vale? Ben, a maiores disto, xa sabedes que sempre vos deixo, ademais do vocabulario, un apunte gramatical. Neste caso, o apunte gramatical ven da man do pospretérito, ese tempo verbal que nos quedaba por ver. Entón, ímolo ver, temos a primeira conxugación, a segunda e a terceira, como sempre. Entón, nesta división, vedes que, igual que vos comento sempre, os verbos regulares manteñen sempre a raíz, neste caso, and, var e bib, e a partir desta raíz que non se modifica en ningún dos tempos verbais, engadimos as desinencias. Entón temos para a primeira conxugación aría, arías, aría, ariamos, ariades, arían. Para a segunda, ería, erías, sería, eriamos, eriades, serían. Para a terceira, viviría, vivirías, viviría, viviríamos, viviríades, vivirían. É así de simple. Se vos fixades, todos os tempos verbais regulares se forman da mesma maneira. Os irregulares teñen algunha modificación habitualmente, pode ser na raíz ou pode ser tamén na desinencia. A maior parte dos verbos irregulares que se modifican na desinencia presentan a variación na primeira persoa do singular. E o resto das desinencias mantéñense iguais. Entón, que é o que temos que aprender dos verbos irregulares? Pois de maneira habitual, cales son as variacións que presentan na raíz. Algún tempo irregular xa imos vendo, tampouco quero que complicarvos moito a vida cos verbos irregulares, porque aprendendo os regulares xa vos dixen ao principio que iades ter unha nómina moi ampla para incorporar no voso vocabulario. De todos os xeitos, para que se usa o copretérito? Porque quizáis é o que vos estades preguntando, aínda que estou segura que xa o adiviñastes. Pois o copretérito úsase para formular hipóteses, por exemplo, non veu por aquí, iría de viaxe. Tamén se emprega para falar de situacións imaginarias, se puidese, dedicaríame a viaxar. Tamén podemos dar consellos. No teu lugar, ela iría máis cedo. Tamén podemos opinar sobre consultas ou accións. Elas nunca chegarían tan cedo. Ou para pedir algo con cortesía. Poderíasme dar 1 kilo de mazás? Vale.
Estas son as propostas de uso do pospretérito e, ademais, aínda podemos empregalo para propoñer algo. Ben, unha vez que xa vimos todos os tempos verbais en galego, creo que podemos facer un repaso de, todos os tempos verbais, non todos os tempos verbais en galego, todos os tempos verbais en galego en indicativo, vale? Entón, imos facer un repasiño para que vexamos, para que recompilemos cales son os tempos verbais de indicativo. No indicativo, polo tanto, hai estes tempos verbais que vedes na pantalla e que son todos os que xa vimos ao longo destas semanas. Por suposto, recordade que vos comentei no inicio do curso que tamén temos un modo subxuntivo e un modo imperativo. Pero o modo indicativo xa nos queda visto, vale? Entón, témolo ante pretérito que empregámolo sobre todo para expresar as accións que se desenvolveron antes doutra acción en pretérito. Vale, son as que se desenvolveron hai moito tempo. Despois, poñovos aí enriba do outro o copretérito e o pretérito, que se empregan tamén para expresar accións en pasado. O pretérito emprégase para empregar accións que xa están rematadas. Por exemplo, xa comín. Vale? E o copretérito emprégase ou ben para expresar accións que aínda se están desenvolvendo, cando o vin, comía como un tolo, por exemplo. Entón, é unha acción que aínda se está desenvolvendo ou que se desenvolveu durante un certo tempo no pasado ou unha acción habitual. Entón, por iso a poño enriba do pretérito, porque moitas veces o copretérito aparece ao lado ou cerca dun verbo en pretérito porque os dous expresan accións en pasado. O pretérito para falar dunha acción xa rematada e o copretérito para unha acción que está sen rematar ou que se desenvolvía de maneira habitual no pasado. O antepretérito para falar de accións anteriores ás do pretérito, vale? Por iso o poño máis para a esquerda. Despois témolo presente, que é o que nos axuda a expresar accións que desenvolvemos agora mesmo. Témolo futuro, que son as accións que aínda están por vir, e témolo copretérito, que son esas accións que quereríamos que se producisen, ou os desexos, tamén as ordes, que xa vimos o que vos acabo de explicar hai un minutiño. Vale, espero que desta maneira tan gráfica vos sexa máis fácil facervos unha idea de cales son os tempos verbais no indicativo, insisto, quédanos o subxuntivo e o imperativo por outro lado, pero en todo caso no indicativo só hai estes, vale? Non nos queda ningún tempo máis nese modo. Ben, se tedes algunha dúbida co verbo no tempo do pospretérito, que vos ensinei hoxe, ou nalgún destes que vos acabo de falar, por favor, preguntádeme no chat nas dúbidas e eu despois intento resolvérvolo. Vale? Moi ben, pois unha vez dito isto, queríavos falar de varios libros. Hoxe vou vos deixar 3. Ben, os dous primeiros son de Xosé Ramón Mariño Ferro, son 2 libros que recollen contos, historias sobre esta mitoloxía galega da que vos acabo de falar. Vale, son contos maravillosos e lobos, lobas e lobisomes. Por certo, que non volo trouxen porque non fun capaz de conseguilo para hoxe, pero sí que é verdade que tamén hai un libro que fala dos seres míticos galegos, que é un libro que escribiu Antón Reigosa tamén con máis xente e que creo que vos pode interesar para que coñezades todos eses seres da mitoloxía galega. Estes 2 contan historias, vale? E despois hai un terceiro libro que me parece moi interesante, que é estoutro, que é Romeiros do Alén, que está escrito por tamén outro antropólogo, Xosé Ramón Mariño Ferro é antropólogo, en este caso Marcial Gondar Portasani tamén o é, e neste caso Romeiros do Alén é un libro que fala sobre a relación que temos os galegos coa morte, historias que están moi asentadas
neste caso non fala de historias, é un ensaio, pero realmente é un ensaio que eu creo que é moi interesante, que está escrito a partir da recollida de campo que fixo Marcial Gondar Portasani por Galicia Adiante e que está fundamentado nesta experiencia, nas historias que lle contaba a xente da súa relación coa morte, por exemplo, e tamén de xente que afirma que viu en algún momento a Santa Compaña, etc. Entón, creo que é un libro moi interesante, ademais, neste caso, o autor vaino argumentando, vai tamén contando por que a cultura da morte está tan asentada en Galicia. Entón, bueno, eu creo que vos vai resultar moi interesante, está moi ben escrito. Se podedes conseguilo, é unha proposta que creo que vos vai gustar moito. Entón, calquera deles, se podedes botarlle unha ollada, creo que van vos dar grandes alegrías nalgúnas tardes de chuvia ou de lecer, en todo caso. Para finalizar xa e para pechar, a min gustaríame que pensásedes neste minutiño que nos queda agora coa segunda parte, que fosedes elaborando un conto non que o inventedes vos, senón que se hai algún conto que sexa, bueno, que estea no coñecemento colectivo da vosa familia, da vosa contorna, se hai un conto que para vos marcou, que vos marcou a vos en algún momento da vosa vida, que é un conto tradicional, un conto que pertence á literatura oral galega, algunha lenda, gustaríame moito que xa na segunda parte que mo escribades no chat. Por suposto, eu intento recuperar todas as historias que me contades agora, vale? De todas as maneiras, se xa queredes escribirme na segunda parte ese conto, esa historia, esa lenda, ese ser mitolóxico do que vos falaron cando erades pequenos, pequenas, ou que do que vos falades agora, gustaríame moito que o compartísedes comigo e con toda a xente que está agora na clase na segunda hora do chat. Vale? Entón, un segundiño e xa nos vemos agora mesmo. Ata agora. Bueno, mi nombre es Agustina Patiño y he cursado el máster en Dirección de Proyectos aquí en Lugo. Tomamos la decisión de venir a Galicia, de retornar. Creíamos que podíamos tener más oportunidades de crecimiento, de desarrollo, tanto a nivel profesional como a nivel familiar. Yo veo en las becas como una oportunidad y una gran herramienta para quien quiera tomar la decisión de volver, en decir, bueno, por lo menos tenés a dónde llamar a la oficina de retorno, por te pasó algo, lo que sea, es algo que es muy interesante para aprovechar y bueno, que si tienen la oportunidad y reúnen los requisitos y las condiciones, que no dejen de intentar. Nosotros, por ejemplo, sin las becas no hubiéramos podido llegar hasta acá, así que bueno, es muy positivo.